de Nadal. Témolo previsto para o día 29, o sea, este venres, ás 6:30 da tarde. A persoa que vai facer o acto de encendido vai ser a Asociación Cidadela, que neste caso vai estar Tele Carnota, que é un membro fundador, está Manuel, que é o actual presidente, e un neno da asociación. En este caso, estamos conxugando pasado, presente e futuro das familias de Arteixo. Anterior, temos un contacontos, que os elfos de Santa Claus, que se realizará na Plaza do Balneario ás 5:30. E a continuación, temos un espectáculo de animación infantil que se chama Oro Viejo, que son tamén, bueno, un pouco o que vamos a presentar, e sería desde as 8:45. ¿Encendido onde é? No xardín que hai pegado á Plaza do Balneario. Este ano cambiamos un pouco da plaza peatonal porque os adornos que estamos ubicando na peatonal non se podían poñer. Entón, fixemos ese traslado. Despois temos... Sí, logo se quedes... Entras ti e terminou. Temos a feira de a 28, feira do Galo de Nadal, que se vai celebrar o 21 de decembro ás 10 da mañá, bueno, a partir das 10 da mañá na Plaza do Balneario. Vamos a ter pasarrúas cos biqueiras de ordens a partir das 10. O pregón este ano vai nos facer Xavier Maceiras, que será a 1 da tarde. Temos a entrega de premios a continuación. E recordar que as rifas que se... Bueno, a recaudación que temos ca rifas e íntegra para Caritas. Despois, por primeira vez, tamén temos unha colaboración da Asociación Carnachas que fan a primeira carreira de bicicletas en cadea. Vai a ser no Paseo do Balneario entre as 4 e as 6 da tarde. E a continuación, a partir das 7, vamos ter tamén concertos na Plaza do Balneario. Están os grupos Ambiguo, Versión Imposible e os Revenidos, un clásico xa do Concello de Arteixo. Eso para rematar ca Feira do Galo, e temos tamén a Festa de Fin de Ano, que é o día 31 de decembro. Aí temos pasarrúas, cacharanga NBA desde as 7 hasta as 9 da tarde, pola zona do centro, as rúas peatonales e os bares que temos por Arteixo. E despois, ás 12:30 da noite, temos a Orquesta París de Noia, que tamén vai actuar na Plaza Guadiani. E hasta aí, a miña parte. Sí, ben, logo, a maiores, estamos dentro... vamos a facer unha visita a todos os centros sociais, como cada ano, vale, que logo se vos especifica no dítico que se vos dá, e faremos toda unha visita, pois, empezamos o 7 de decembro, no Centro Social de Meicende e finalizaremos o 21 de decembro en Pastoriza, non? Os horarios están máis ou menos afixados entre as 6 da tarde, 6:30, pois faremos as visitas pois para chegar a todas as parroquias. E logo do 13 de decembro ao 4 de xaneiro temos tamén a exposición de fotografía de David Balardo de Salseiro. Isto estará no Centro Cívico, que é unha entrada libre. E logo, o 20 de decembro, temos tamén o Festival de Paisolinhas, que se vai a desenrolar ás 7:30, tamén no Centro Cívico. E, por outra banda, temos tamén o Concerto de Nadal da Banda de Música de Santiago, que normalmente o facían no Centro Cívico, no interior, e este ano, como xa temos disponible a carpa na Praza do Balneario, pois decidiron trasladarse ali, e será ás 12:30. E logo tamén, como cada ano, ese mesmo día, temos a xuntanza de maiores, que xuntamos aí a un montón de persoas. E logo, do 23 de decembro, o 27 de decembro, pois, as actividades deportivas na piscina municipal, que vai dirixido pois, para nenos de 3 a 13 anos, que de 10 a 2. Aí o que pretendemos é que unha vez que finalice a escola, o día 20, pois a dar esa oportunidade de conciliación a todas as familias, como cada ano. Entón, organizanse actividades deportivas e, ao mesmo tempo, dentro do Departamento de Educación, organizamos dos campamentos de Nadal, un que é o Nadal no Mundo e outro que é descubrindo o surdir da música, non? E de 10 a 2, e é para a rapazada tanto de infantil como de primaria, que estén empadroados no Concello,
e que van a poder disponer tamén de transporte. E logo tamén vamos a ter un espazo de Nadal en familia, que é o Arte e Xogo, que facemos tamén cada ano na carpa do balneario, pois vai a estar decorada con motivo navideño, e este ano pois vai a ser un pouco dentro da política que estamos a traballar no concello, que é co tema pois tanto o medio ambiental, a sostenibilidade, o tema da reciclase, non? Vamos a ir por ese tema utilizando, evitamos todo o tema que teña que ver con plásticos, todo utilizamos temas de madeira, de cartón, pois para seguir sensibilizando a poboación, non? E aí estaremos dende o 24, que inauguramos a carpa ás 12 da mañá, ca chegada do Papá Noel e máis os seus axudantes, estaremos de 12 a 2. Logo, o 26 e o 27 de decembro, pois estaremos de 5 da tarde a 8 con diferentes actividades, ou sea, con obradoiros e actuacións. E o 28 e 29 de decembro, o que é o sábado e o domingo, pois estaremos en horario de mañá de 12 a 2 e de 5 a 8, todo con actividades dirixidas á familia. E logo, sábado 28, pois teremos a Gala Solidaria do Sobete, non? Que aquí tamén invitamos pois a todos os veciños a que participen, porque aí terían que doar un soguete novo e entrarían na carpa con diferentes obradoiros e actividades, e logo, dentro o Departamento de Servicios Sociais, faríamos ese reparto ás familias máis vulnerables do concello, que se encargan pois, tanto as educadoras sociais como os psicólogos do departamento en esa entrega. E logo complementamos a maiores dentro do Departamento de Cultura, con Caperucita Roja, que é unha obra tamén dirixida para os máis pequenos, de 4 a 10 anos, que será o 27 de decembro. E tamén teremos o cuarto festival de canto do Nadal, que será tamén ese mesmo 27, ás 8 da tarde, no centro de Meicende. E, bueno, é un pouquinho no que enmarcamos este ano o Nadal, además das carrozas, se queres comentar un pouquinho o seu rolo, da cabalgata de Reis. Bueno, sí, a esto relataría que as cabalgatas que comenzarían o día 2, con un desdoblamento, hai dúas rutas, a primeira iría por Barrañán, Chamín, Monteagudo, a Cachada e Larín. É unha segunda ruta que iría por Suevos, Rañobre, o Rañal, no Rañal nos dous locales, no do fútbol e na Asociación Praia de Alba, e no Alto de Aceixo. O día 3 iría por Uxes, Loureda, Lañas e Armentón. O día 4 por Vilarrodís, Oseiro, Pastoriza e Meicende. E logo xa o día 5 para rematar aquí a cabalgata que sale ás 6 da tarde, chegaría ás 7 ao pabellón, e aí hai unha carpa tamén habilitada para os nenos, para que poidan estar por temas de aforo, para estar entretenidos, que poidan estar xogando mentras outros están recibindo premios dentro.